Pois, sorprendeu-me moito. Porque levabas mala imaxe dela ou qué? No, a ver, jolín, esta chavala xa se codea ca jet set mundial, sabes? Unha estrella mundial. Ela vou eu, hola. Sí, ademais, quixenlle dicir algo que non só, vamos a sacarnos unha foto, tal. Como ela sacou unha canción en catalán este ano, pois quixenlle dicir que... Que tú sí, porque teña a garganta seca. Quixenlle dicir, mira, eu son deportista, Ela son coñecíate, galega... non? No, ela mesma coñece. Non me conoce nin a min, ela anda a súa movida. Anda a súa bola, non ten ni anda ao seu. idea. Ainda non vai por aquí. Cando veñe xa verás. Ojalá. Non se olvida. E que che dixo? E dixenlle, mira, tal, quería che dar enhorabuena pois polo valiente que foste de sacar unha canción a nivel mundial, ca potencia que ti tes en catalán, defender a túa lingua e tal. Non sabía a canción, aí foi agora pouco. Sí, a de Millonaria. Dixome, moitas gracias, tal, eu son galega, tamén defendo moito a miña lingua, así que quería che dar enhorabuena. Podemos sacar unha foto dela? Sí, o que máis me gustou é que non era mítica que che dá dous bicos, Sí, tírase, acaba rápido, sabes? sí. No, doume como 3 abrazos, en plan, Qué un guai, abrazo, qué guai. super riquiña. Que guai, que bonita foto, ademais. Impresióname tanto máis a seguinte con Don Usain Bolt. Ni máis, a foto postedes buscar e buscar a día. Pero esta non é unha nena aí ou que? Sí, aí Cando foi foi? en 2012. Un pouco estirado, non? Estirado? No. Que va, se o cachondo. Estuve pinchando con el despois en Sotavento. Brindando con cava e así. Tú estiveste tomando cubatas. Sí, de todo. Ostras, pero que me estás contando? Só falta que me digas que fuma como un carreteiro. No, diante miña non fumou, pero beber bebemos todos. El, eu, Bueno, un día, todos. Que é simpático ainda encima, tipo. No, o chaval é un... A mí, vamos, é que é majísimo, vamos. Que pasa? Que a este sí que non lle das escapado, É unha persona que non lle pode escapar. Porque te colle, non? Pois escapelle, noutras formas, pero escapelle. Dixenlle así... Non me digas que che anduvo metendo ficha. Bueno, nas festas, son as festas de atletismo. E tú dixeche que non? Que eras menor aí. Quixo bailar comigo máis da Cantos anos conta tiñas tú? e a mí dábame apuro, sabes? Porque eu dicía, pero vamos a ver Usain Bolt, Bailar Usain Bolt, corre por aí adiante, hombre. No, pero pasei moi ben esa noite e ademais recordo perfectamente todos, eu metín a todos os meus amigos de atletismo na festa. Venir, chavales, que os invito. Estaban flipando na festa da IAF, aí todos, tal, brindando con Usain Bolt, eu pinchando con el, o sea, que era surrealista, de feito, e outra foto, en plan, os dous así, el todo sudado, e que foi brutal esa noite, a verdad que sí.